Marcador Coruña. Sergio González. Que tal, saudos? Moi boas tardes, benvidos e benvidas a unha nova edición de Marcador Coruña en directo nesta tarde de luns 13 de abril, onde estamos, como cada luns, neste Coruña Sport Centre de Mato Grande, onde imos repasar o acontecido ao longo desta fin de semana de competición para o Deportivo da Coruña, tamén incluso para o seu segundo equipo, para o Deportivo Fabril, equipo que é novo integrante desa primeira federación. Xa hai dous equipos que están xa matemáticamente ascendidos para a primeira federación. No grupo número 2 ese Real, o Irún, non sei a nomenclatura completa do equipo, e o Depor Fabril, o Depor B, Irún e Fabril, que están xa ascendidos a esa primeira ref, así que parabéns os dous, especialmente para os nosos, para os de Manuel Pablo, que xa falábamos pola mañá coa compañera do Deporte Campeón con Bea Rizado, que bendito problema que vai ter a dirección deportiva ocupada neste caso na parte da canteira, dicir Ismael Arilla, para tratar de encaixar a todas as pezas que vai ter que distribuir o conxunto branquiazul de cara ao curso que ven. Ademais deses xogadores que xa están agora mesmo nese plantel do segundo equipo, nesa dinámica de segundo equipo, tamén eses xogadores que venen de o xuvenil e tamén os que acaban, os que voltarán máis ben desas cesións nesta tempada 25-26. Pero ímos empezar sobre todo falando polo acontecido onte pola tarde nese estadio do Alcoraz, donde o Deportivo da Coruña parecía que estaba a piques de levar 3 puntos máis, pero un erro grave dun xogador do Deporte, nese caso de Charlie Patiño, no 90, cedeulle un esférico a Carrillo, que aproveitou para batir a Álvaro Ferllo, en este caso firmar ese empate no estadio da Sociedade Deportiva Huesca. E iso puido variar intres despois, debido a que houbo tamén unha xogada na que Loureiro quere ceder co peito cara Ferllo, está a piques de convertirse no 2-1 para o Huesca, todo isto xa no tempo engadido dese enfrentamento, pero que na xogada posterior hai un contragolpe do Deportivo que finaliza Jeremai cun potente disparo dende media distancia e acaba marchando o poste. É dicir, que nunha xogada tola desta Liga Hipertensións estivemos a piques de pasar dese posible 2-1 para o Huesca o posible 1-2 para o Depor. Finalmente o marcador quedou con ese 1-1. A pesar de todo isto, hai que tamén señalar en vermello o que aconteceu nesta xornada, porque tiñamos aí pendente ese enfrontamento directo entre Racing de Santander e tamén a Unión Deportiva Almería. O Racing que levouse os 3 puntos con esa forte goleada, con ese 5-1 o conxunto andaluz. Neste caso, agora o Racing volve a abrir un pequeno oco, neste caso de 4 puntos sobre o Depor, que é segundo, e o Almería empatado a puntos co Deportivo e terceiro. Está aí a expectativa tamén o Málaga, que é cuarto, o Burgos, que é quinto, ambos los dous con 60 puntos. Neste caso, sexta posición para o Clube Deportivo Castellón, que, para que vexamos todos como é esta segunda división, parecía que tiña o de cara, con eses 2 goles en 3 minutos de Jacobsen e de Calatrava. Despois, no segundo tempo, chegaba ese empate do Clube Deportivo Mirandés. Isto é o que vai suceder de aquí a final da tempada, onde evidentemente son partidos contra equipos que vanse xogar moito. Por exemplo, o próximo rival do Depor o próximo luns ás 8:30 en Riazor, que vai ser o Clube Deportivo Mirandés. Imos ter que sufrir neste tramo final de tempada, con esas 8 xornadas restantes ata o fin desa tempada 25-26, polo menos desta fase regular. Como estamos aquí no Coruña Sport Centre de Mato Grande, imos empezar con esta primeira rolda de saúdos. Temos por aquí ao noso profe José Ángel Salgado. Peli, que tal? Moi boas tardes. Moi boas tardes, Sergio, que tal? Moi ben, e ti tamén vexote agora un pouco máis tranquilo, dicíasme antes. Sí, bueno, xa pasaron horas despois do partido de onte. Xa temos moito máis asimilado o desenlace final, que non foi o esperado por todos nós, vendo ademais como
como estaba o partido. E bueno, é a seguir, o que ti acabas de explicar perfectamente. Aínda queda moita liga, queda moito que xogar, quedan moitos partidos de enfrentamentos directos. Ninguén dixo que isto ia ser doado. Unha pena, unha mágoa, porque onte creo que o Deportivo, bueno, pois tiña ese marcador moi favorable, era o minuto 91, e un grave erro, importante erro, de Charlie Patiño, groseiro para na figura dun xogador de alto rendimento, pois tirou pola borda ese resultado. Dito o cal, a nosa obriga é contextualizar o erro, darlle a importancia que require esa situación, analizala, contextualizada futbolísticamente e a seguir. Eu, por suposto, que non vou a formar parte de ningún pelotón de fusilamiento hacia a figura de Charlie Patiño ni de ninguén. Eso que quede claro. Porque dá a sensación de que ao remate do partido, pois, moita xente, non sei se dunha maneira cruel ou interesada, cada cal que elixa a palabra máis correcta, pois cebouse na figura de Charlie Patiño. E unha cousa é analizar e poñer de manifesto que é un erro moi grave, impropio de fútbol profesional, e outra, pois, atacalo dunha maneira persoal, creo que hasta certo punto exagerada, porque erros cometen todos, erros cometeu Álvaro no seu día, cometeu Loureiro, cometeu Villares, cometeu Barcia, cometeu Ximo, cometen todos erros, todos cometen erros. A nosa responsabilidade é separar o grano da palla, e non meter todo no mismo paquete, porque penso que unha cousa é os aspectos futbolísticos e outras cousas son os persoais. Eu volvo a decir o que decía onte. Para min é un erro impropio dun xogador de fútbol profesional. A partir de aí, hai que seguir, continuar. E así. E o erro forma parte do xogo. E a partir da reflexión do adestrador, pois intentar corrixir e que isto non se repita. Tamén saudamos a Carlos Alberto Sánchez. Carlos, que tal? Como estás? Moi boas. Moi boas tardes. Como viches ti o partido de onte? Si, un pouco a grosso modo. Pouco convincente, unha vez máis. Pareceme un Deportivo que volve a tirar todo un tempo ao límite do bostezo, donde é irrelevante completamente en 45 minutos, donde non sae casi na fotografía do resumo do partido. Na segunda metade, o Deportivo parece que ten o pulso do partido durante uns minutos, donde é algo mellor, tuvo uns minutos realmente moi bons, con moita potencialidade de perigo para marcar, e unha vez que marca, con algúns cambios que a mí non me convencen en absoluto, o Deportivo volve a cugarse, a cometer moitos erros, non só de Patiño especialmente onte, antes desa xogada que acaba de analizar Peli perfectamente, tivo varios errores, creo que non saiu enchufado ni mentalizado o encontro, non tivo un bo día, equivocouse en todo o que fixo, e despois pois veo a este error que evidentemente creo que xa é un tema conceptual, non é solamente de posicionamento, non? Desde o meu punto de vista, e sobre todo nun sitio onde posiblemente Patiño non debería de estar tampouco, pero bueno, en calquera caso eso propicia unha xogada que empata o partido, que propicia moito nerviosismo no equipo, porque nunha xogada a seguir desa casi marcan o 2-1, foi miragoso que non entrara esa pelota, e despois pois igual de miragoso que non entrase a de Jeremai, que bueno, foi un contragolpe moi ben realizado por parte de Jeremai, e bueno, foi a Madeira, pero foi realmente na concatenación seguinte a xogada na que non marca o Huesca.
Bueno, en torno ao gol do Deportivo, pues decir que foi unha xogada moi brillante onde participan varios futbolistas e donde, bueno, creo que me esquezo tamén dun cabezazo de Ensongovil, que tamén me parece que foi outra gran oportunidade do Deportivo para poder adiantarse no marcador xusto antes do 1-0. Aí foi, bueno, esa parte productiva do equipo que si gusta e que é o que esperas deste equipo, que non sabes moi ben porque ten estas dúas facianes tan diferentes, que son capaces de nun mismo partido, bueno, parece como o tempo aquí en Galicia, ¿no? É dicir, que podes ter as 4 estacións no mesmo día, ¿no? Bueno, pois o Deportivo é capaz de facer eso, ¿no? É dicir, de aburrir as ovellas, de xogar un mal partido, despois de repente se arranca e parece que hasta ten fútbol, e despois unha vez que atopa un gol, pois volve outra vez aos seus os seus peores momentos, non? De atoparse pois sin mandar e agobiado cando debería de fortalecerse, non? Por o tema do gol. E bueno, xa o discutimos en privado Peli e eu durante o día de hoxe. Bueno, el como técnico e eu como xornalista, pero a min os cambios sinceramente non me gustaron nada, creo que non aportaron moito. O Deportivo, o de Grajero, o de Patiño, podo concordar contigo. Sí, o de Patiño desde logo, porque Patiño xa... Pero creo que hai un partido antes da saída de Ricky e de Vilensongo, e hai outro partido despois da saída de Ricky e de Vilensongo. Creo sinceramente que eu falo dos de Patiño, o de Ricky tampouco me convenceu. Bueno, eu creo que Ricky... cando sai Grajera, quero decir. Eu creo que Ricky, sin participar decisivamente, sí que lle creou, por exemplo, ao Huesca algo que non estaba pasando antes da súa entrada, que era a duda. Antes da entrada de Ricky, o Deportivo xogaba con un xogador menos en fase ofensiva e en fase de elaboración, que era Villares. Villares non participaba en fase ofensiva. Na elaboración non participaba para nada. Entonces aí o Huesca, con Jordi, con Jesús, con Mier, estaban moi cómodos, porque nada máis que tiñan que vixiar a mobilidade de Soriano e de Luismi un pouquiño. Por qué? Porque non estaban exixidos, entonces lles chegaba con facerse fortes dentro, temporizar e defender liñas de pase. Coa salida de Ricky xa tiveron dous problemas, Soriano e Ricky. Entón, Portillo xa tiña que estar moito máis atento, Javi Mier tiña que saltar moito máis arriba sobre Ricky, e aí a secuencia de pase con Luismi e con Soriano era moito máis clara. Eu aí, e despois para min, eu volvo a decir unha xornada máis, eu creo que o mellor dianteiro que ten hoxe en día o Deportivo é Vilensongo. Totalmente de acordo. E que hai unhas sensacións futbolísticas que enriquecen moitos aspectos que despois facía apunte deles na roda de prensa Hidalgo, que os complementa moi ben Vilensongo. Ten capacidade de ir ao pé, ten capacidade de ser referencia, ten capacidade de, a través da potencia e da mobilidade, atacar a última liña do rival, e depois ten presencia en área. A min, sinceramente, eu concordo contigo. Eu creo que a entrada de Grajera é testimonial. Sí, tamén é certo, é verdade. Foi para si queredes hasta certo punto, incluso curiosa. Non podemos, hasta certo punto defendo a que non entende o troco, porque eu tampouco me encontrei moita sensación. Porque se quero pechar o partido, igual o máis lógico era pechar con 3 centrais. E meto a Nubi e pecho con 3 centrais. Ainda encima gaño o balón parado con Nubi, por exemplo, pero unha reflexión moi miña. E depois o de Patiño concordo contigo. Eu creo que Patiño non entrou ben. É raro, porque sí que, perdón, que ten que falar Adrián xa, pero simplemente por decir unha cousa, porque non quero ser injusto en todo o que, o sea, na crítica, me gusta ser sempre o máis objetivo posible dentro do que eu sei de fútbol, que desde logo moito menos que de Peli. Pero Patiño non estaba xogando mal os últimos partidos. É dicir, xogou moi mal este partido, non sei por qué. É dicir, todo o que fixo foi malo.
pero Patiño últimamente as últimas semanas por eso non estaba xogando mal. O apuntamos Incluso creo que Patiño foi unha axuda para o Deportivo nestes últimos partidos. Concordo. Sorpréndeme totalmente o mal que saiu onte, non sei por qué, non sei se foi un tema de mentalización, de que non estaba ben, de que non se sentía onte a gusto no campo por alguna razón. Oye, a veces incómodo, non me digo solamente mentalmente, sino porque non te atopas mal, a veces claro. Agora seguimos por aí. Antes vou dar as boas tardes en primeiro lugar a Adrián Menéndez. Adri, que tal? Moi boas. Que tal, Sergio? Que tal? Moi boas. Bueno, agora un pouco máis tranquilo despois dese partido, que a pesar de, bueno, dese pinchazo de Depor, que falábamos a semana pasada tamén no programa local, nese directo Marca Coruña, que o que non fose unha vitoria en Huesca era unha decepción pola situación do Depor, de como viña xogando, pola situación do Huesca, que é un equipo que está tamén a xogar a vida. O empate chega como chega, pero mira como son as cousas, porque vas aquí a calquera aplicación, ides á páxina oficial da Liga, vas ao apartado da clasificación e sigues vendo equipo segundo. Sí, a ver, todo moi random, ¿no? A clasificación, o partido porque foi o máis random que recordo deste ano. Penso que sí, porque a ver, cando un partido no que regala 60 minutos tanto Depor como a Huesca, sí que decía Peli na retransmisión que estaba xogando o que quería Oltra na primeira parte, en parte da segunda ata os cambios de Ricky e de Ensongo, pero bueno, que o árbitro se olvide os cartóns no vestiario. Moi retro tamén. Sí, bueno, de retro sí que é unha cosa que xa sabíamos que iba a pasar, non? Pero que o central do Huesca Pulido lle mangue o guante a Ensongo e o esconda no pantalón. Son cousas que dis, pero vamos a ver, pero que partido máis raro este, non? De repente, bueno, sí que é certo que mereces, marcas o gol, empatan como empatan con esa xogada tan desafortunada e despois en 20 segundos pudiese perdelo ou gañalo. Todo random, e resulta que despois un empate contra un equipo que está baixo, pois é un resultado negativo, serve para subir un posto na clasificación e para estar en ascenso directo. É todo rarísimo, pero levamos unha temporada tamén moi rara, uns contos niños moi raros. Sí, así que tampouco nos imos estrenar agora destas cousas. Tamén é rara a situación do Racing, non? Porque mira que estaba a deixarse tamén puntos, falo neste caso co contexto da clasificación na man, vende perder partido de Santander. Sí, de Santander. Estaba pensando no de Ferrol, que tamén é raro que sucedeu. Iso é cousa aparte, porque sí. Efectivamente, 0-5 contra o Real Madrid Castilla, 0-4 no tempo de descanso. Agora ten que mirar máis para baixo que para arriba, que ademais falaba esta mañana con José Luis Allegue, que teñen aí varios enfrontamentos directos. Pero mira, falaba da clasificación de segunda división, o caso do Racing de Santander, claro, perde contra Andorra 6-2, perde contra Zaragoza 2-0, perde contra o Albacete 0-4, e despois os equipos que está xusto nesa parte alta da táboa, gañoulle o Almería 5-1, tamén gañoulle o Castellón noutro momento cando iban aí máis preto por un 3, tamén gañoulle as Palmas 4-1. É cousa dunha liga de tolos, é que non entendo. Mira que aquí creo que calquera que sepa de fútbol seguramente non entendo o que está a pasar nesta segunda división por eses acontecementos que estánse a dar, pero que sí que sabemos que o Depor tiña onte unha oportunidade de ouro para depender de si mesmo, a pesar de non aproveitala, sigue dependendo de si mesmo o estar nesa segunda posición, que é o máis extraño quizá de todo. Bueno, sí, seguimos na dinámica do Floreiro. No Floreiro. Sí, de ter moita sorte, de ter moita flor. Da flor, vale. Claro, hombre. Porque Floreiro é... Sí, porque ahora da flor xa non chega, é dicir, non hai un carabel, é dicir, hai un ramo inteiro, pero toda a temporada. Entonces, pues bueno, hai que estar hasta alegre, ¿no? Es decir, porque se non chega a ser polos ramos de flores que veñen de todas as floristerías de España. Pero mira, Carlos, hai unha frase de Peli que di de vez en cando cando lle dan mandan mensaxes bonitas e boas, como di sempre. Cuidado con las flores que después vienen las macetas. Pues eso pode ser. Sí. Hombre, pues non sei entón cal vai ser a maceta este ano. Non quero maceta. No, claro, o doloroso sería que che caia un macetazo final, claro. Eso sí. Eso efectivamente, claro. Eu entendo a mensaxe de Peli totalmente, porque é que estamos xogando con lume. Ese é o problema, es decir, creo que o Deportivo xoga con lume. Ahora mismo, pues claro, pues evidentemente, cando solamente miras a clasificación e o resultado, bueno, pues non lle foi tan mal. O eso que se dice ahora tan
tan moderno, ni tan mal, ¿no? Pois efectivamente, pois ni tan mal, porque eu non vos escoitei onte, tive unha comida familiar, si ben vin o partido debaixo de vos, estiven bueno, xa sabedes, no local que hai abaixo de vos, e non sabía que estabades tan cabreados. Me sorprende ahora, porque non vos escoitei, non sabía que cabreados, non, a ver. Tan cabreados. Home, entendo que Cabreunos, eu creo que a situación, eu creo que a inmensa maioría da xente o desenlace final, pois lle provocou frustración e cabreo. Eso, bueno, Bueno, porque, a ver, eu volvo a dicilo, é un erro grave. Sí, pero como outros que cometeron outros xogadores en outros partidos, tamén. Eu lembro-me dun erro contra o Cádiz de Villares que despois aínda por riba toda a culpa caeu sobre Barcia, cando para min naquele momento era o que menos culpa tiña. Bueno, algún erro de Nubi, algún erro de Loureiro, que ningún de nós somos dubidosos de Loureiro, ni moitísimo menos. A ver, o erro forma parte do xogo. Eso, a nosa responsabilidade, penso que de moita xente, é bueno, analizalo, contextualizalo, pero hasta ese punto. Hasta ese punto. Cando xa se rebasan liñas roxas, eu creo que xa non é unha simple un simple análisis ou unha simple apreciación. A ver, eu creo que o erro é impropio, volvo a decirlo, de fútbol profesional, pero é un erro, e hai que seguir. Eu podo entender que cando tes un grupo de xente moi xove, pois evidentemente o error é consustancial. Sí, Carlos, estou de acordo contigo, pero por exemplo, onte, nos derradeiros minutos, eu non estou tan de acordo con moita xente que leía ao remate do partido, é que ñedimos o balón ao Huesca e reculamos. Non, eu non estou tan de acordo. Eu volvín a ver outra vez o partido e nos últimos minutos o Depor non lle dá o balón a Huesca. É máis, o troco de Patiño é para ter balón. É para ter balón. É para defender a través do balón. E o que pasa que están mal nas entregas. O Huesca empeza a crecer e crece neses últimos minutos por erros non forzados do Depor. É dicir, os dous balóns que perde en pase horizontal Patiño, un mal control de Luismi, outro de Ximo, unha falta innecesaria, a lo mellor a destempo no axuste de Barcia, pero son todos erros non forzados. Non é o Huesca non crece a raíz de facerse dono do balón e de progresar a través dele, principalmente porque non ten capacidade. Principalmente porque non ten capacidade para facer eso. Ten capacidade para facer o que fixo nos derradeiros minutos, aproveitar erros non forzados e atacar basicamente a través de centro remate ou de situacións rápidas de área, pero non de progresar a través do balón, porque só ten un xogador con capacidade para progresar a través do balón, que é Portillo. Esa é a realidade do Huesca de Oltra. Bueno, mellor por eso está. Vamos a facer un pequeño stop, Carlos. Agora voltamos coa túa opinión tamén con Adri, porque temos aquí, neste caso, no Coruña Sport Centre de Matorrande a Germán López nesta axuda técnica, pero está na Rúa Torreiro como cada día Xoan Alberto Rivero. Moi boas tardes, que tal? Un saúdo, moi boa tarde, Sergio, compañeiros e ointes da Radio Deporte. Sí, estou aquí na Rúa Torreiro, pero agora voume pasar por Aba Espacios, que é o centro de negocios que habita no singular edificio de formigón e cristal da Nacional 6, xusto ao carón do polígono de Bergondo. Despachos individuais, salas de reunións, formación e coworking con forma na contorna xeitada para traballar e convivir nun único sistema profesional de calidade. O éxito dos teus proxectos ali en Aba Espacios. Escoitas Marcador Coruña. Cervexaría Vázquez. Racións, bocadillos, menudo día de luns a venres e non pode faltar unha boa tortilla de Betanzos. Ven desfrutar dos partidos do Depor a sede da Peña Deportivista Brigantium. Cervexaría Vázquez. Rúa Saavedra Meneses 62 Betanzos. Cervexaría Vázquez. Imos Depor. En la compra-venta de un inmueble, casa, chalet, piso, hemos de analizar diversas variables. La propia vivienda, el mercado, el urbanismo, la legalidad. No dejamos nada al azar. Asesoramiento integral hasta la perfección de la compra-venta ante notario. Confía en profesionales. ACS Oleiros, Suelo e Inmobiliaria. Che Guevara 33 Bajo Santa Cristina. Aquí tienes tu casa.
Marcador Coruña. 7:25 de esta tarde, deste lunes 13 de abril de 2026. Hai que pasarse tamén por Cirdega. Iso é, imos construir con eles con Construcións Cirdega. Promoción, construción, execución de obras e tamén reformas. Traballos de rehabilitación de cubertas e de fachadas. Está no lugar del Limiñón, número 8, no concello de Abegondo. Cirdega. Pois seguimos falando deste Huesca 1 de por 1. Quero preguntarlle a Adrián, que leva aí todo o ano tamén con eses partidos, tanto a nivel nacional como tamén aquí de inalámbrico en Marcador Coruña, por ese problema que ten o Depor. Estábamos esta mañá tamén falando con Javi Lavandeira disto. Ao final parece que o Depor non é un equipo nin fiable, un pouco tamén o que comentaba antes Carlos, e tampouco regular. Non como pensas ti, como crees que se explica que estemos a ver quizá estas versións do Depor, pero xa non en moitos meses, sino en apenas semanas de diferencia, de ver como é un equipo que é capaz de propoñer xogo e despois, días despois, que non poida pasar de chegadas a portería, unha única chegada a portería na primeira parte, que foi un remate de Ximo Navarro, se non me equivoco, que foi as mans do porteiro. Ti non me queres nada ben, porque eso non os podo explicar eu, penso que ninguén. Que é inexplicable ao final. Para mí sí, o sea, tío, o nivel que das na segunda parte con eses trocos é que diste, pero por que non fixeses na primeira? É certo que o planteamento, estábamos falando agora durante a publi con Peli, de que sorprende o planteamento de Oltra do partido, do técnico do Huesca, que foi o técnico deportivo hai uns anos, non? Sorprende, sí, pero bueno, ao final é que unha diferencia tan abismal entre o que sucede en 50 e pico, 60 minutos e o que sucede nos seguintes 20, que sí que te preguntas cousas, non? E se un día, ainda bueno, pero que tantas veces pasou este ano. Eu que iba a decir, claro, cantas veces dixo Peli nas retransmisións, por que non xoga estes minutos, o sea, os outros minutos como xoga estes? Que os dixo, que creo que xa, decir, creo que aburrimos, realmente. Tamén é verdade que aburrimos con os nosos comentarios e eles aburren xogando, quer decir, porque realmente repetir, sí, claro, porque é que estamos semana así e semana tamén analizando casi sempre esta transformación que é inexplicable, decir que a ver si é arreo é xo, pero que sexa dunha vez algo, porque senón, sabes, é dicir, que é incongruente e eu creo que además se fai difícil, non, facer este seguimento, realmente. A ver, desde un punto de vista futbolístico, pois sí que é palpable que ao Deportivo lle costa a veces interpretar certas situacións, certas estruturas, certos planes de partido. A ver, eu lle dou moito mérito a primeira parte do Huesca, onte, para min, Oltra tiña moi ben traballado o partido, tiña moi claro o que non quería que fixera o Depor, e creo que na primeira parte o conseguiu. Aí pode estar unha das explicacións, porque a veces, moitas veces, obviamos que hai un rival, que hai un adestrador que tamén prepara os partidos, que hai uns xogadores que interpretan ben o que lles pide o adestrador, e pois coas súas limitacións, está claro que non todos os xogadores pois teñen o nivel que poden ter algúns do Depor ou do Racing de Santander ou de outros equipos, vale? En ese senso, vale, pero eu lle dou bastante mérito, para empezar, ao plantexamento de Oltra, creo que interpretou ben. O que pasa que é repetir o que estades comentando vos, eu concordo. Dá a sensación que ao Depor moitas veces certos planes de partido do rival e certas situacións do xogo lle costa interpretalas. Porque contra o Málaga vimos un Depor moi redondo, penso que o mellor Depor da temporada, desde o meu punto de vista. Por qué? Porque sobre todo esas situacións de abertas que lle plantexa o Málaga van ben coa naturaleza dos xogadores do Depor. Ao Depor lle costa moito máis interpretar esas estruturas tan pechadas como lle plantexou onte Oltra. E aí sí que estou de acordo con vos, que dá a sensación que falta esa capacidade de variar ao que che está levando o rival. Bueno, sí, porque na segunda parte, claro, na segunda parte porque interpretas o que xa che fixeron na primeira e claro, o correxes no tempo de lecero ao comenzar a segunda parte, pero sí que lle costa ao Depor, eu concordo con vos,
Futbolísticamente Pero a veces é o revés, difícil, A veces xoga ben a primeira metade e moi nefastamente. Sí, pero todo vai relacionado, Carlos, porque tamén os outros tamén se dan conta das cousas que fai o Depor e intenta e volvemos outra vez a empezar. Entonces hai un problema de relectura, de lectura de relectura. É que un partido Claro. nun partido de fútbol hai moitos partidos. Sí, Hai estou de moitos acordo, partidos. Seino. Por exemplo, onte a mí sorprendeume, o comentamos en antena, que despois de ver os primeiros 2 erros de Patiño non modificaras a súa posición. Porque está claro que algo estaba pasando, a ver, claro. Un adestrador a xente que ten ao lado ten que darse conta deso. É dicir, igual ao primeiro, pero de todas maneiras, a ver, o erro de Patiño algo temos que facer, non está. O erro de Patiño non está. Vamos a lonxalo de donde donde pode facernos dano, porque non está no partido, non está. A ver, pudo haber un gol evidentemente nun contragolpe, o mellor, pero a mí o que tamén me parece estrano é que Patiño comete un error nun sitio onde probablemente non debería de estar nese momento, non? Pero aí está a miña reflexión. Unha pregunta que fago. Os erros de Patiño poden supoñer ese cambio e entrada no campo de Grajera? Precisamente porque a explicación de Hidalgo. A explicación de Hidalgo xa sei. Podes recordar se queres ti, pero sí, que era cosa explicación outra que, cosa a realidade, non? Que entraba para apoiar nese balón aéreo. Claro, está Nubi no banquiño e non entra Nubi, entra Grajera que é mellor Nubi. O sea, a explicación non me convenceu. O erro do gol chega xa con Grajera no campo. Sí, que entrou no 89 por Soriano e foi no do descanso. Aí, compañeiros, sí que lle dou certa razón desde o meu punto de vista a algunha xente con a que falei e que leín de que sí pode ser debatible a toma de decisión de Antonio Hidalgo de meter a Grajera e non pechar con un tercer central, por exemplo. Creo que aí esa situación podría ser máis debatible. Podía ser debatible. El prefireu manter a liña de 4 e meter a un xogador como Grajera que presumiblemente lle podía dar ese xogo aéreo, esa defensa máis preto do área. Bueno, pero entendo que pode ser debatible e que perfectamente podería optar desde o meu punto de vista por igual meter a Luca Nubi. Sí, Luca Nubi. A ver, pero isto é como todo. A toro pasado todos somos Manolete. Pero o que decías antes que non tiña moita importancia ese cambio de Grajera, para min sí que a ten, non dentro do partido, porque é testimonial, sí que é certo, pero para min non é testimonial que conte con el despois de 4 meses. É chamativo. Entón, se agora é posible que pode haber unha perda de confianza en Patiño. A Malder e a Scali. Sí, porque mira, pero se hai unha perda de confianza en Patiño e de repente gañas a confianza en Grajera, aí pode haber un cambio neses trocos que faga ao final dos partidos, cambio de homes. Que de feito planteo unha cousa que non sei se era o mellor momento para meter a Grajera no campo cando levas 4 meses parado. Sen ritmo competitivo como tal, porque non xogas. Non sei se nese momento para reincluir un xogador que leva 4 meses sen xogar e non é por lesión, sino que é por decisión técnica, non sei se o mellor é metelo no momento que intentas defender o partido con tan só un 0 en lugar de tratar de metelo noutros encontros como, non sei, cando o partido pode ir un pouco máis de cara. Non sei, a mí non me parece, o que me parece extraño que recurra a él, pero vamos, decir, se non está preparado un futbolista que leva 4 meses parado. A ver, eu creo que non foi determinante no resultado final. No. O que sí que é debatible o que estamos falando aquí. Sí, é curioso o feito. É curioso. Eso sí que é curioso. Además, dites tío dato onte. 20 de decembro. Desde contra o Andorra. De decembro. Que entrou no descanso. Sí, falamos dun inverno longo, non falamos onte. Sí. Estamos en abril. A ver, un april. Bueno, cuidado. Pero bueno, está claro que non, por algunha razón, Grajera deixou de ser un referente para o entrenador, que decidiu xa non contar con el, e o que sorprende, porque además tampouco entendo moi ben, xa que tomaches esa decisión, non? E no minuto en que fai o troco, que tamén é outra cuestión, porque total o que antes se dicía jugar los minutos de la basura, ¿no? Porque realmente eran 4 minutos, 5 minutos. Non hai tantos veces. Entonces dices tú, que xa por o tema físico vamos a descartarlo, decir, pareceme que non. De basura non eran, de basura habitualmente cando vas gañando perdendo 3-0, ¿no? Bueno, de acordo, pero que decir que realmente quedaba moi pouco tempo para acabar o partido.
non sei se Grajera Sí, pero bueno, era un troco para mudar algo, non sei, sensible ou para buscar un gol. Ti dis, hombre, eu cambiaría por un central para xa atar o partido e non ter ningún outro pesadelo. Bueno, vale, de acordo, sería unha actitude probablemente demasiado conservadora, tamén teño que dicir, bueno, pero bueno, é respetable. O metes a Nubi de medio centro. Bueno, por diante da defensa. Esa sería outra posibilidad, claro, evidentemente. Sí. A ver, pero quero dicir que non sei, a min chócame, primeiro me parece curioso, non? É dicir que despois desa primeira toma de decisión de xa non conto máis contigo, pois o utilices no minuto en que utilizas, ainda máis posiblemente outras armas. Eu creo que a todos buscando o que buscabas con él, supostamente, que era esa loita aérea. Desde logo, a mí moitas veces me pregunto, e este é unha gran discusión que hoxe podemos ter, non? Decir, porque non estás de acordo ou non estou de acordo contigo con algunhas cousas que vin, pero é que a mí me dá a sensación, mira que ao principio non pensaba así, ao principio da temporada sí que creía que facían as lecturas correctas de partido e facía trocos para, penso que axudaban e transformaban, pero que agora mismo teño a sensación contraria, non vexo esa transformación no equipo. E a mí é o que me acaba de sorprender por que o Deportivo normalmente non é mellor cando fai cambios, non? Ou polo menos a min é esa sensación que me crea, non? É dicir, si, mellor puntualmente algún determinado partido, bueno, ou estes 10 minutos dun Deportivo máis productivo, máis acosador, máis clarividente na forma de buscar alguna situación de gol, vale, pero despois volve outra vez a desaparecer, incluso facendo novos trocos, non? É que a Depor desde o meu punto de vista, moitas veces non é que ceda excesivamente a iniciativa ao rival, é que moitos erros non provocados, insisto, porque eu ontem mirando outra vez o partido, hai moitos erros no tramo final non forzados, non forzados polo Huesca, e aí é onde crece o Huesca, porque volvo a decirlo, o Huesca ten moitas carencias para levar a iniciativa a través do balón, moitísimas, que é algo que detectou na máis chegar Oltra, por eso é un equipo que lle costa tanto xerar, sacando na máis que en determinados contextos, pero o Depor moitas veces, e aí sí que estou de acordo con vos, mete os rivais nos partidos, claro, totalmente, por erros propios, sí. Por erros propios, erros non forzados moitas veces, vense xan de toma de decisión ou de execución moitas veces, e aí é cando os rivais moitas veces pois crecen e dá esa sensación de que o Depor acaba a merced de moitos rivais. Vamos agora a facer unha pequena pausa cun novo consello de Xoán Alberto Rivero e despois tamén continuamos e lemos algunhas mensaxes que están a chegar nos 660690876, que algún pregunta por algún xogador e tamén algún pregunta se non nos acordamos de como ascendimos en etapas pasadas. Pero logo lemos algunha mensaxe, vai ser a volta da publicidade cando son as 7:39 da tarde. Escoitas Marcador Coruña. EGASA, Herramientas de Galicia. Fabricación, mantenimiento y reparación de herramientas de corte para los sectores de la madera, aluminio, PVC y metal. EGASA. Visítanos en el polígono de Bergondo y en egasa.com. EGASA. Colaboramos con el deporte base a través del Básquet Coruña. Os servizos de mantemento das caldeiras Saunier Duval cambiaron. Grazas á conectividade das nosas caldeiras podemos anticiparnos ás posibles incidencias e solucionalas a distancia mesmo antes de que vostede se dea de conta. Infórmese en saunierduval.es. Marcador Coruña. O deporte é noso. 7:40 da tarde deste luns, despois dese empate no Alcoraz ante a Sociedade Deportiva Huesca, onde, a verdade, non sei se eu peco de ser optimista ou de querer sempre buscar o lado positivo das cousas. Unha nova que marcou Luismi Cruz, é verdade que non é un perfil goleador un xogador moi goleador,
É verdade que non marcaba dende o mes de setembro, cando marcou naquel 1-5 contra o Mirandés, que marcara 2 goles, foi o terceiro tanto da tempada para o xogador andaluz, que tivo xa ocasións nalgún partido aí atrás para poder marcar outro gol máis, pero bueno, Adri, polo menos sirve ou pode servir a pesar do pinchazo que para recobrar esa confianza e atreverse un pouquiño máis, que ademais, falando precisamente de Luismi, gustaronme as súas palabras na zona mixta. Eso de facer piña todos xuntos, de que cando un falla, un erran todos, e cando un acerta, acertan todos. Sí, alégrome polo gol, evidentemente porque marca o Depor, evidentemente tamén por Luismi, pero sobre todo porque entendo que ten que asumir uns galóns dentro do equipo agora que non está Mella, agora que Jeremai estivo tanto tempo sen estar ao seu mellor nivel, e non o estamos vendo ese rendemento de Luismi. Sí que me gustou o partido que fallou, te costei entrar, pero sí que tivo minutos bons, tivo un gol pois bastante bo. Sí que neste sentido sí que tamén quero destacar a Jeremai. Onte a min gustoume Jeremai. O ratiño que xogou, que foi mediano máis ou menos, non? A min gustoume bastante. É certo que aínda ten esa chispa que lle falta, pero sen estar ao mellor nivel, fai ese pase a Coaleta para o gol de Luismi, fai ese remate de 25 metros o pau. Ese é o mellor Jeremai, non? Entón, pois mira, se chega para os últimos partidos da temporada, pois é algo que temos aí que valorar moito. Noteinos, así, con un pouco máis de confianza a Jeremai, porque sabemos que a pubalgia é unha lesión moi complicada, que se estás ben, pasado estás moito peor, pero noteino con algo máis de confianza, algunha arrancada das súas, creo que evidentemente lle queda para ser o Jeremai que recordamos, pero bueno, polo menos estamos xa a ver máis brotes verdes de Jeremai. Bueno, para empezar, eu creo que o feito de que Mella e Jeremai non están xogando no equipo agora mesmo, bueno, nestes últimas semanas, fixeron que Hidalgo estea, tamén creo que pola recuperación de Chimo, todo hai que decirlo, cuidado, pero creo que Hidalgo está como máis aliviado, entre comillas. Entonces, o estar máis aliviado en contra que arriba é capaz de ordenar mellor a situación, e como entonces é capaz de ordenar mellor a situación, está obtendo mellor rendemento, saca máis partido, e entonces, por exemplo, efectivamente, Luismi, como está dicindo Adrián, para min está xogando mellor, véselle máis, e é un xogador máis perigoso, é dicir, é o Luismi que recordamos con outras camisetas. Vale. Entonces, desde ese punto de vista, creo que ese punto creo que hai que analizalo. E hai que falalo, porque algo está pasando aí. Sobre o Jeremai que preguntas, pois este Jeremai que está para, non sei por que está para 20 minutos, pero evidentemente dá a sensación de que está para 20 minutos, pois claro, como ten talento, eses 20 minutos que xoga son bons. É un futbolista que evidentemente non esqueceu xogar o fútbol. Entonces, bueno, evidentemente non pode xogar máis porque físicamente creo que non estará para moito máis, pero onte, por eso, pues, propicia esa asistencia de gol. Me extrañou moito, non sei se vos chamou a vosa atención ou comentastes, pero non participou moito na celebración do gol. Eso estranoume. É dicir, creo que Jeremai ou Jeremai, sí. No, Luismi, sí. Digo, Jeremai, si vedes cando marca o gol, el quédase, digo, como cos brazos baixos, non vai a correr como van o resto a celebralo. Entendo que é unha cuestión de mentalización, de que algo pasa por esa cabeza. O sea, pasan outras cousas, non ahora mismo me dá a sensación a min, o que me comunica a min en este Jeremai de agora é que está sufrindo, e porque evidentemente claro que se alegra do gol, estou seguro, pero eu o que noto é un futbolista que ahora mismo está sufrindo ca situación que está vivindo. É unha lesión moi limitante. Claro. Entonces hasta nin eso lle reconforta, porque evidentemente eu creo que a xogada, si teño que decir un 50% del, porque a asistencia que lle mete a Cuadrata é a lectura del, e eso pues, entonces
ver ese espazo, Carlos, ver ese espazo. É o Valerón de antes, que non había no Deportivo. Espectacular. O movimento de Coagliata do Partisano é tamén moi bo. Moi bo. E depois a temporización, a calma que ten Luismi para acomodar o balón. Sin duda. E finalizar donde finaliza a altura da cabeza do porteiro, que como marcan os cánones moitas veces, pois é moi boa a xogar, pero o pase de Jeremai é de outro nivel. É eso que vimos hai 20 anos e que gozábamos co Deportivo e que faltaba. É moi limitante desde o punto de vista físico, e notarte que a un xogador desa capacidade de explosividade, que vive moito dese desborde, notar que non vai tamén te afectalle tamén no aspecto mental. Faiche, eu creo que tal como visualizo eu, faiche andar co freno posto. Sí, claro, co freno de man posto, ¿no? Evidente. Sí, pero é como di Peri, que é unha lesión moi limitante. Claro. E ao final parte que tes melloría despois non. Na cabeza eso transmite esas limitacións transmiten rápidamente e ti sabes que eres o xogador referencia, sabes que todos os ollos están postos en ti, todos os ollos están esperando que fagas esa xogada, ese pase, ese gol definitivo e diferencial. E claro, o primeiro que nota esas limitacións para poder facer todo eso eres ti a nivel físico, entón eso trasládase tamén ao aspecto mental, eso é indudable, porque aquí falamos, os xogadores aparte son persoas. Claro, por eso sempre falo da psicología, ¿no? Tamén a súa cabeza. Totalmente. Imos con algunha mensaxe que chegou no 660690876. Empezamos cunha mensaxe que di a culpa do gol non é de Patiño, senón de quen nos saca o campo nun momento chave a un xogador lento e sen actitude. E non é de agora, cada vez que sae transmite o mesmo. Lentitude e apatía non é propio dun xogador para esta categoría. De feito, di este ointe que moitas grazas polos servizos prestados. Evidentemente, pois vai haber aí intercambio de opinións respecto a este tema. De feito, esta mensaxe di o seguinte: hoxe, case todos os xornalistas locais cargan contra Patiño, e digo eu que non faltalle razón, pero non leía ninguén que tire contra Antonio, que plantexou un partido que, bueno, xa sabemos de auténtico, que non vou replicar, porque non me escoita a min contra un equipo casi desahuciado. Creo que, vamos, de feito estábamos agora a falar precisamente do planteamento de Hidalgo en referencia a esos cambios dunha parte cara a outra, que non hai esa estabilidade, esa regularidade que mencionábamos. O que sí, unha cousa hai que puntualizala, non é cargar como tal, neste caso que dicía antes Peli na presentación, hai que sinalar pois a acción e xogador, porque son responsables desa acción que chevou o tanto do Huesca, pero outro tema é lapidalo públicamente, como intenta facer pois algún pola conta persoal, pero bueno, nada máis. Pero penso que, a ver, vamos a ver, a crítica seria non la pide ninguén, que non saiba. Claro. Quero entender, pero por eso digo que a xente tamén a isto non andamos lapidando que non. E máis no caso, eu acabo de decir, para min tivo que ter un día horroroso. Bueno, de feito, tivo un día horroroso, non por eso vou a cargar máis tintas sobre o tema, porque además acabo de decir que sorprendentemente a min disgústame o papel de onte, porque nas últimas semanas non estivo mal, todo o contrario, por sumou, tan importante Carlos, pero por eso moitas veces é moi importante facer os análisis contextualizados no futbolístico. Claro, evidentemente. Por iso é tan importante moitas veces, para non caer nesa demagoxia, nesa crítica que traspasa certas rayas máis alo do futbolístico. Claro. A ver, por iso, pero xa pasou máis veces con outros xogadores aquí, Eu lembraba antes e nomeaba o tema de Barcia. Eu lembro-me do gol do Cádiz contra o Deportivo, que todas as culpas do mundo as levou Barcia, cando o principal culpable, eu non sou dubidoso del, foi Villares en primeira instancia, e depois ainda podíamos analizar de outros, pois, por exemplo, de Lucas, de Nubi, que estaba preto e non foi a axuda, incluso da traxectoria e do desplazamento do porteiro e tal. E todas as culpas as levou Barcia, todas.
Por eso non é algo novo, este tipo de procederes. E penso que por iso temos unha responsabilidade, os que temos a ocasión e a sorte de poder falar públicamente, de explicar e contextualizar as cousas adecuadamente desde o punto de vista futbolístico. Despois podes estar ou non estar de acordo. Claro. Despois podes estar ou non estar de acordo, pero sobre todo para diferenciar o grano da palla, porque non é o mesmo. No, aparte que non estamos aquí para exactamente. Eu volvo a decir, a min paréceme un erro indigno e un erro que non é dun xogador de fútbol profesional de alto rendimento. Volvo a decir, a partir de aí se analízase o erro tal, é a seguir. Ir máis aló, penso que traspasa certas liñas roxas que non é decente, por decirlo de alguna maneira. Aparte tampouco é ser respetuoso co futbolista que está vestindo a camisola do Deportivo, que tampouco merece. Pero Carlos, é que non é a primeira vez xa que pasa. Ahora, hoxe é Patiño, pero xa foi Barcia, xa foi o propio Villares, xa foron moitos máis tamén. A crítica ten que ser contextualizada. Sí. Por iso é importante, eu sei que moitas veces é aburrido, e que ninguén ten ganas de aguantar unha chapa, ninguna brasa táctica, pero esas cousas axudan a entender as situacións. En estes micros fun bastante crítico moitas veces co xogo de Mario Soriano. Sí, e o mismo que fun crítico con él, agora mismo son dos que dice que este equipo sin Mario Soriano non é equipo, vale, decir, porque ten unha labor fundamental e importantísima, é dicir, agora se nota o seu papel, non? Exactamente. O sea, para mí medrou moitísimo e un futbolista que lle aporta moito o equipo. Que Carlos, que a veces lees cada cousa que diste, a ver, e con todo o respeto do mundo. Eu leía outro día ao remate do partido contra o Málaga, e creo que todos estaremos de acordo que foi o mellor partido do Deportivo, creo, aínda que non se gañara. Sobre todo na casa. Eu leía algún equipo cobarde, equipo defensivo, que deixa escapar vivo ao Málaga, que lle cede a iniciativa ao Málaga, pero, a ver, porque dá a sensación de que hai xente que nunca está contenta con nada. No, é que tú con podes nada. ter un É que o único é, como non me gusta Antonio Hidalgo, non me gusta Mario Soriano, non me gusta Patiño, ou non me gusta Álvaro, ou non me gusta tal, vou aproveitar calquer situación fatal, aínda que o que vexas te transmite que estás errado. O que pasa é que nos centramos moito nos futbolistas, pero a mí me dá a impresión de que esta temporada realmente o problema non está nos futbolistas, o sea, para min está en como se están plantexando as cousas e os cambios, o mareo que houve durante gran parte da temporada con moitos dos xogadores, de como se seleccionou a xestión dos minutos, empezando xa por o tema do porteiro, etcétera. É dicir, eu creo que ese é realmente o gran problema da temporada. Claro, dito isto, claro, chegas á altura na que estás e co floreiro que tes no salón, e claro, entonces que vas a facer? Bueno, aí eu xa non estou tan de acordo. Pero isto xa é unha crítica. Eu penso que non é, eu penso que non é todo flor, eu penso que non é todo flor, Carlos. Eu penso que non é todo flor. Pero bueno, chegas moi vivo. Entendo o que queres decir, chegas moi vivo. Eu penso que non é todo flor. Está segundo clasificado, Que sí, segundo, o sea, que todo flor non pode ser. Bueno, sí que podes ter moitas dosis de sorte. Hubo 4 ou 5 partidos que bueno mereces ganar e gañaches ao final, certo. Pero o equipo hai que recoñecer que está segundo. A ver, a flor non é sorte, por exemplo, que o caso, por exemplo, que foi do Andorra, que gañaron un partido no desconto con un balón que, bueno, tocan un defensa e desvía, vai para dentro. Aí sí que é moita sorte. Pero neste caso, eu creo que non me estás entendendo. É dicir, a flor non é só o resultado propio do Deportivo, é que tamén é o paquete que vai conxunto no redor. É dicir, porque noutras circunstancias o Deportivo probablemente non estaría onde está, porque os outros resultados tamén están a contar moitísimo. É dicir, eso tamén forma parte. Decir, sí, que dá a sensación de que claro, si ti non cometes eses erros, aproveitando os erros dos demais, claro, estarías líder pero con vantaxe ademais. Verte ahora mismo bueno, segundo clasificado en postos de ascenso directo despois de moitas cousas que e aparte sobre todo, insisto, con un equipo que non é brillante. As cousas son así, non está sendo unha temporada desde o punto de vista futbolístico, estético, sí. No, en resultado é impecable, o sea, é unha rendibilidade impecable, pero no que efectivamente no gusto polo fútbol que nos gusta aquí nesta cidade, a ver, eu aí cho compro o tema estético, pero a min o tema estético
pois é ampliamente debatible en Sí, canto claro. a certas cosas, porque, por exemplo, temos un equipo como é o Burgos de Ramis, que a min particularmente dos que veñen por detrás O que che preocupa? é o que máis medo me mete. Non me extraña. A min. Por cierto, que son I55 agora mesmo, non quero pechar este marcador Coruña sen nomear outra vez os xogadores do Fabril. O Fabril que neste Hombre, caso claro. o teu E a Manuel Pablo que é un grande. Ese ascenso de categoría, xa van 2 equipos ascendidos esta tempada dende segunda federación ata primeira, o Irún e o Fabril, así que parabéns aos dous, especialmente os nosos. Un adestrador, Manuel Pablo, que foi capitán xeral casi aquí no equipo na súa etapa, agora con esta camada de xogadores que tivo este ano, vai ter a tempada seguinte con esa tamén renovación na man unha bonita loita, e con unha dúbida que teño eu, que eu comentaba antes ao inicio do programa, que vai ser a confección do Fabril da tempada seguinte, sobre todo deixou caer hoxe na súa comparecencia, esbozou lixeiramente o director de fútbol formativo na súa comparecencia hoxe. Xa deixou caer que ia ser complicado que en primeira federación, pois, por exemplo, a oportunidade que teñen agora en segunda federación os xuvenis de xogar, que ia ser, por exemplo, complicado en primeira federación. Bueno, deixou caer un pouquiño certas ideas. Bueno, sobre todo tamén plantexado, ademais estos que poden subir do xuvenil ata o Fabril. A min pareceme, o comentábamos onte, a min pareceme que hai que poñelo tamén enriba da mesa, que o troco de idea deste ano en canto a configuración do Fabril, pois dá razón a esas dúas xeracións de xuvenis, tanto en Liga Nacional como en División de Honra, que quedaron 2 veces campeóns das súas respectivas categorías. E nos 2 últimos anos, pois estábamos vindo, que eu non teño nada en contra dos rapaces que veñen de fora, porque os daqui tamén van para outros sitios, o mismo opinarán en outros sitios, e que non se lle daba esa continuidade a esa progresión que viña desde abaixo en Abegondo. Bueno, a min pareceme correcto a idea que tivo este ano o club en canto a idea que lle quixo dar ao Fabril, e pareceme moito máis correcto a figura de Manuel Pablo como verdadeiro adestrador formativo deste equipo, un adestrador que en ningún momento queixouse nin pública nin en privado de nada, de nada. Bueno, é a súa outra vez a ser productivo. É a súa labor, é a súa labor. Evidentemente. Promocionan, porque a mí non me gusta a palabra quitar. Promocionan a Vil, bueno, el pon a dipanda. El pon a dipanda. E máis cousas, Manuel Pablo como embaixador do Deportivo. Leva aquí desde o ano 98. Non sei se naceras ti, Sergio, ou non? Sí, son do 97. Vale. Unha diferencia. Cuidado. O galla Manuel Pablo, pero non é tan retro, No, pero que quero decir que Manuel Pablo é o que queda daquela época. O galla Manuel Pablo pode ser o Giraldez. O galla. Está facendo méritos en todos os sentidos, Manuel Pablo, non? Un home de club, un home que asume a súa figura de adestrador formativo e a partir de aí traballa. Pois agora con isto sí que hai que ir pechando. Peli, como sempre, un placer estar aquí con nos neste marcador. Un momento moi grato. Carlos Alberto Sánchez, o mesmo digo, un placer como sempre. Mismo digo tamén. Adrián, como sempre tamén, un outro placer desde por aquí, que ademais sempre tamén estás con eses partidos do Depor, tamén os luns pola tarde aquí en CSC. Encantado, compañeiro, vémonos o luns da semana que ven contra o Mirandés en Riazor. Sí, estás por aí, non, supoño. Entendo que sí, entendo que sí. Vémonos Pero bueno, tamén grazas a Germán López aquí nesta parte técnica, neste exterior, neste Coruña Sport Centre de Mato Grande, que dende aquí estivemos nesta hora de programación. Xa sabedes que mañá volta ese directo Marca Coruña a partir da 1 da tarde e ata as 4 da mesma, tamén coa persoa que está aos mandos da nave, que é Xoan Alberte Rivero, así que tamén grazas para él por estar ao outro lado facendo que isto sexa posible. E a vos, pois seguimos en contacto, seguimos lendo as vosas mensaxes polas redes sociais, en Marca Coruna, tamén no 660690876, que chegaron varias, pero foron similares, así que limos nada máis que un par delas. Pero bueno, o dito, que dito Marca Coruña volta mañá a 1 da tarde. A portarse ben, mellor dito. Unha aperta.